Moi boas a todos, a todas. Son Paulo, o profesor, xa me coñecedes pola anterior sesión, como xa vos comentaba, ia ser difícil que vos dese a seguinte aula por causa de que xa tiña en mente de que ian fechar o instituto. Entón, como non se pode dar aula presencialmente, tiña pensado darvos a aula telemáticamente a través aquí de YouTube. Ben, estou a gravar agora mesmo un vídeo. A miña idea é un pouco orientarvos no tema de historia social da lingua o galego moderno, 1978 até a actualidade. Téndelo na páxina 227 e 228 do libro. Se podedes, abride o libro en cuanto estamos a falar aquí, en cuanto converso con vosco con este vídeo de YouTube, e vamos ver se somos capaces de reflexionar, de pensar sobre o que temos aquí no libro. O primeiro que faría de estar na aula, xa o sabedes, sería un pouco seguindo o que fixemos o último día, sería que lésedes ese primeiro parágrafo: un novo tempo para a lingua galega, non? Como non podedes, ou si podedes ler vos esa parte, mas eu non estou convosco, vou non ler eu, non? O galego é unha lingua minorizada que no último século pasou de non ter prestixio social nen protección legal ningunha a ser recoñecida como a lingua propia da Galiza. Para iso foi necesario que se asentasen a democracia e os valores de convivencia e de respeto ás minorías que esta trouxo consigo. Nesta nova etapa tamén se recoñeceu o dereito dos galegofalantes a empregaren o seu idioma, e a obriga dos poderes públicos de usalo e promovelo foron a Constitución Española de 1978, o Estatuto de Autonomía da Galiza de 1981 e a Lei de Normalización Lingüística de 1983, os textos legais que permitiron tal mudanza. Ben, deste primeiro parágrafo, a palabra que marcaría eu, e que vos tería marcado, sería lingua minorizada. Non sei se sabedes o que é unha lingua minorizada. Pois, unha lingua minorizada é, se nos centramos no caso específico do galego, sería, falamos de lingua minorizada cando nun territorio há dúas linguas. Unha delas é a propia do territorio e outra lingua é a que está a substituir a que é propia dese territorio. No caso galego específico, o galego é a única lingua propia da Galiza, lingua que, como sabedes, derivou do latín e, por tanto, é o romance galaico, é únicamente propio da nosa terra. Logo, posteriormente, chegou o castellano. Entón, cando falamos de que o galego é unha lingua minorizada, significa que é unha lingua que está en proceso de ser substituída por outra lingua, que no noso caso é o castellano. Non debemos confundir minorizada con minoritaria. Unha lingua minoritaria é a que se fala menos dentro dun territorio. É dicer, se dentro duns anos a sustitución lingüística do galego polo castellano avanzar máis, o castellano superaría en número de falantes o galego e, por tanto, o galego pasaría a ser unha lingua minoritaria. Agora mesmo é unha lingua minorizada, mas podería chegar a ser tamén minoritaria, que, segundo indican os estudos da Real Academia Galega e outras cousas, xa está entrando dentro dese camiño. Xa non hai tanta diferenza entre galego e castellano, máis ou menos estás achegando o número de falantes dunha e da outra. Ben, iso é o primeiro que quero que comprendades ben, a diferenza entre minorizado e minoritario. Iso sería o primeiro que deberíades de apuntar, de tomar nota. É o fundamental, non? deste parágrafo inicial. Cabe dicer, e reitero, minorizada non significa que teña a ver co número de falantes.
minorizada ten a ver co estatus da lingua dentro da sociedade. Unha lingua normalmente utilízase se é unha lingua normalizada, que iso vou explicar despois, utilízase en todos os ámbitos a lingua. Entón non há ningún ámbito que ela naquela estexa ausente, digamos. Mas agora, a continuación, xa vos vou explicar os ámbitos. Entón, o galego ten ese problema, é unha lingua minorizada porque há unha carencia na sociedade e entón o galego non chega a todos os ámbitos de uso. Entón, agora entraríamos na segunda parte da leitura, que tendes aí o ponto número 2. Pediría a unha segunda persoa que lese ese comezo, e como non teño ninguén que mo lea, pois vou ler eu. Con este novo marco legal, nestes últimos 40 anos, a lingua galega comezou a recuperarse e mesmo a introducirse en moitos espazos de uso social en que nunca tivo presenza. Aínda así, segue a ser unha lingua minorizada en Galiza e en moitos sectores a súa normalización aínda está lonxe. Se analizarmos a situación por ámbitos de uso, podemos constatar o seguinte. E aí comezarían pois unha enumeración de diferentes ámbitos e contextos de uso. Ben, que é unha lingua normalizada? Iso é un pouco o que deberíades ter en mente agora, o que deberíades pensar. Que é unha lingua normalizada? Unha lingua normalizada é unha lingua que se usa en todos os ámbitos e contextos indiferentemente, que non há ningún tipo de restricción para poder utilizala, non? Ben, entón, que é o que se pretendeu coa chegada da como pon aquí no ponto anterior, non? Coa chegada da Constitución e todos estes documentos legais que avalan ou acreditan pois certas características legais de uso da lingua. Ben, pois relacionado con isto, relacionado cos recoñecimentos de dereitos e demais que tivo a lingua durante este período, vamos relacionar directamente esta parte primeira da leitura con o ponto que aparece aquí, o ensino. Dentro de ámbitos e contextos de uso, o ensino. E aquí vou vos ler o seguinte. Aquí pon: o ensino non universitario é, quizáis, o ámbito onde máis se avanzou no proceso de instalación da lingua galega, mas o decreto do plurilingüismo de 2010 foi interpretado por moitos sectores sociais e pola Real Academia Galega como un paso atrás na defensa da lingua galega. Comparativamente, o uso do galego no ensino universitario está tamén moi lonxe do castelán, tanto por parte do profesorado como do alumnado. Ben, que nos quere dicer aquí o libro a respeito do ensino? Pois, no ensino universitario, o galego é residual ou nulo, algo que poderedes ver os que vaiades á universidade dentro duns poucos anos. Eu, como xa fixen 2 carreiras, como xa sabedes, e estiven por varias facultades e demais, pois teño coñecimentos máis ou menos de como está o asunto. E tamén falei hai pouco cunha rapaza de normalización lingüística que estaba na Coruña e non fixo moito máis que confirmar o evidente, xa sabemos. Entón temos aquí este ponto: o ensino non universitario, quizáis o ámbito onde máis se avanzou o proceso, o ensino. Que nos está dicendo aquí o libro? O libro está nos dicendo que se avanzou moitísimo. Por qué? Porque, como xa sabedes, antigamente, non se ensinaba galego na escola. Non existía a materia de galego, nin literatura galega, nin nada disto. Podedes preguntarlle aos vosos pais, aínda que claro, xa vos levou un tempo. Entón, os meus pais, por exemplo,
comezaron xa, levando xa un tempo dentro do sistema educativo, xa irían bastante avanzados cando comezaron a dar galego por primeira vez, nen sequer o deron nos primeiros cursos, non existía o galego, entrou no ensino a relativamente pouco, a finais do século pasado. Entón, por exemplo, a miña xeración sí que tivo galego na escola, mas anteriormente, na xeración de meus pais, chegaron a telo, mas xa avanzado, non o tiveron sempre. Ben, entón, nese sentido, o non haber nada e pasar a ter galego foi un avanzo enorme para o galego, porque xa estaba neste ámbito que antes non había nada no ensino dentro das escolas. Ben, outra cousa que pon aquí fala do decreto do plurilingüismo de 2010, que parece ser que a ninguén lle cae ben este decreto de plurilingüismo, non? O decreto do plurilingüismo, para que vos fagades unha idea, modificou o que anteriormente fora establecido. O anterior decreto explicaba, non me vou parar con datas nin cousas que para vos son irrelevantes, vou dir directamente o fundamental e importante, que é que o decreto mantiña 50% pro galego, 50% pro castellano nas aulas. Había unha paridade entre as dúas linguas, aínda sabendo que o galego está en peores condicións e que precisaba de máis un pulo, digamos, unha axuda extra. Eu penso, persoalmente, que o galego debería ter máis horas, xa que está en peor situación que o castellano, mas vamos falar agora diso dentro de un pouco, cando falemos, por exemplo, dos medios de comunicación e de outros ámbitos, e reflexionedes e pensedes como está a situación realmente, porque son cousas que un non repara até que non está aí e o ve. Ben, entón o decreto do plurilingüismo do que está a falar aquí foi un decreto que transformou esa porcentaxe de 50-50 nun 33, é dicer, meteron o inglés, entón pasou a ser 33% galego, 33% castellano, 33% inglés. Se o galego xa non tiña horas abondo para paliar todo este tempo que non houve ensino de galego, demais, estar nunha posición de inferioridade que o fai ser unha lingua minorizada dentro da súa propia terra, como xa explicamos, se aínda por cima de saber todo isto que está aquí explicado, lle damos a mesma cuantidade de horas ao galego e ao castellano, estamos deixando nunha clara desvantaxe o galego. Non sei que opinades vos, podedes reflexionar e pensar sobre isto. Se realmente tendes horas e abondo para saber falar e escrever un bon galego. E xa non falo do resto de materias, porque seguramente tamén requerirían de moitas horas, porque os temarios cada vez son máis extensos e os profesores teñen de dar temarios máis extensos nas mesmas ou en menos horas e máis temario. Non dá, o tempo non dá, xa vedes, as aulas son super concentradas, non dá moito. Entón, pensade sobre iso, reflexionade sobre iso. Ben, iso, e o decreto este do que fala aquí do plurilingüismo rebaixou aínda máis a porcentaxe de ensino tanto do galego, tamén rebaixou do castellano, mas qual é a situación do galego e a do castellano? Son equiparables socialmente? Pensades que está igual de ben o galego e o castellano na nosa sociedade? Deberíamos pensar niso, non? Deberíamos pensar se unha persoa, por exemplo, ten dificultades, poñamos por caso que unha persoa ten impedimentos físicos e que teña que andar en cadeira de rodas, non sería axeitado, digo eu, axudalo a esa persoa pondolle unha rampa ou algo para que entre na escola, por exemplo, e que non teñan que ir entre varias persoas subindo a cadeira de rodas e metelo dentro? Esa persoa precisa unha axuda extra ou non precisa unha axuda extra? Non sei se me explico. Se o galego está en inferioridade de condicións, requirirá dunha axuda extra por cima do castellano,
ou manteremos esa igualdade? A persoa que ten eses problemas de mobilidade requerirá dunha axuda extra para entrar dentro das aulas, ou deixaremos que esa persoa se apañe igual que os que xa poden entrar porque non teñen problemas para camiñar? Ben, pensade nisto, porque realmente é unha metáfora que nos leva a recapacitar e a ser un pouco críticos. É a situación como debería ser? Deberíamos tentar mudar algo? Si, non. Ben, pensade nisto tamén. Eu, sobre todo, o que quero é que reflexionedes. Eu non quero que pensedes que eu estou a dicer aquí verdades absolutas, xa vos lo dixen. O que me interesa nas aulas é a capacidade do alumnado para pensar, para recapacitar. Temos que pensar, cuestionar as cousas e elaborar o noso pensamento crítico. Diso se trata. A escola ten que non só facer que aprendades de memoria cousas que chapedes, senón que pensedes. Se vos pensades, podedes conseguir achegar ese coñecimento, podedes asimilalo mellor, porque sendo críticos, cuestionades, recapacitades e desa forma asimilades a materia. Chapar materia só serve para logo esquecer o que chapástedes nese momento específico. Se criticades e pensades, conseguides asimilar e aprendedes mellor, e iso fica na vosa cabeza mellor. Entón, estou aquí para facervos reflexionar, para que aprendades cuestionando, que é unha forma que a min me serviu. Entón eu quero achegarvos esta posibilidade, explicárvolo desta forma. Ben, a respecto do ensino, tendes aí das fotocopias que vos din un texto do noso querido xa amigo Ricardo Carballo Calero, dun libro que se titula Unha voz na Galiza. E hai un ponto nese libro que é o galego no ensino, que está directamente relacionado co que acabamos de ler agora mesmo. Entón pídovos que leades ese texto. Vou volo ler eu aquí. Que sentido pode ter a obrigatoriedade do ensino da nosa lingua se non cabe o deber de coñecela por parte dos galegos? E que sentido ten que a nosa lingua sexa lingua oficial na Galiza se non teñen por que coñecela os demais que a teñen por lingua oficial? Que significa que o galego é lingua propia da Galiza se non rexe o deber de coñecela e, por tanto, de estudala? Unha lingua oficial que non hai obriga de coñecer ben, por tanto, estudar, como funcionará oficialmente? A lingua oficial non é precisamente a que non poden excusarse de coñecer os suxeitos a correspondente ordenación xurídica. Se eu non teño o deber de coñecela, como o meu fillo vai ter o deber de estudala? E se ninguén ten o deber de coñecela nen de estudala, por que se chama lingua oficial? Por que podo usala se quero perante as autoridades autonómicas? A iso se reduz a súa cooficialidade. Ben, que nos quere dicer aquí Ricardo Carballo Calero? Que nos está cuestionando? Que cuestiona aquí? Reparade que quase todo o texto son preguntas. Que é o que quere Carballo? Quere que reflexionemos como leitores dese texto, quere que pensemos nestas preguntas, que respondamos se podemos e que analicemos a realidade para chegar a unha conclusión. Que sentido ten a obrigatoriedade do ensino da nosa lingua se non cabe o deber de coñecela por parte dos galegos? Aquí estaríamos tamén, máis unha vez, como aparecía no texto superior, falábanos de nesta nova etapa tamén se recoñeceu o dereito dos galegofalantes a empregaren o seu idioma e a obriga dos poderes públicos de usalo e promovelo. Ben, vamos a facer aquí, vamos a propor uns cuestionamentos básicos. Ben,
Como xa sabedes, a política está en todas partes. A política está relacionada tamén intimamente coas linguas, como xa demostramos na aula anterior. Entón, a certos políticos tamén que falaban de eliminar a obrigatoriedade de que os funcionarios aprendan a lingua galega. Entón, alumnos e alumnas, pensemos, se se cumprir o que pede este político, que acontece? Se os funcionarios, é dicir, os que nos atenden públicamente, non saben galego, porque non teñen a obrigación de saber galego, quen garante que nos atendan na nosa lingua? Quen garante iso? Non existiría nada que garantise que nos respondesen na nosa lingua e poder normalizar a nosa lingua. O que falamos aí un pouco dunha sociedade normal é cando nós podemos utilizar a nosa lingua en todo momento que non haxa problema. Entón, este político non interesa dicer que político foi nen nada. Aquí non viñemos a falar de partidos políticos nen nada diso. A nós o que nos interesa é analizar a lingua. E a lingua ten a ver con política, sempre, como xa vos expliquei, repito. Ben, se nós non podemos falar galego porque os funcionarios non saben galego, como se normaliza o galego? Non se pode normalizar, porque nós non poderíamos utilizar a nosa lingua para comunicarnos con estes individuos. Non poderíamos falar cos funcionarios e que comprendesen o que estamos a falar, porque se non teñen a obriga de coñecer a nosa lingua, non poden comprender o que nós dicemos. Ben, entón, que achades vos? Vedes normal que un funcionario público non saiba a vosa lingua para poder desconversar e pedir cualquier cousa que for necesaria para ir, eu que sei, facer cualquier documento legal, teríades de falar con un funcionario, e ese funcionario, como non sabría galego, pois non vos podería responder en galego e seguramente nin entendería o que dicedes e teríades vos que mudar de lingua. Se queremos normalizar a nosa lingua, todos os ámbitos de uso da nosa lingua deberían estar aí. Todo o mundo debería saber galego para poder contestar a quen falar en galego. Entendemos? Non estou a dicer que haxa algún problema coas persoas que falan en castellano, para nada. O que fala en castellano ten todo o dereito de que o atendan en castellano, mas nós temos que ser conscientes de que o galego está nunha situación de inferioridade, como xa comentei antes, e por tanto temos que apoialo mesmo aínda que non o falemos habitualmente, aínda que falemos castellano normalmente algún de nós, iso non ten nada de mau, para nada, mas aínda falando en castellano as persoas deben ser conscientes e apoiar que haxa ese coñecimento do galego para poder comunicar con el. Non sei se me estou a explicar. Quero que me poñades, que me escrevades, que me digades se comprendedes ben o que vos estou a explicar, porque o que me interesa é que me entendades ben, porque logo vos xa podedes pensar e reflexionar. Primeiro entender o que acontece, cuestionar e desta forma asimilar mellor o temario. Ben, iso é por parte do galego no ensino. Non nos vamos parar moito máis porque senón este vídeo faise enorme e como non estades vos para pararme e para preguntarme e facer comentarios como estábamos na aula, creando ese bon ambiente de diálogo, e pois aquí podome extender demais e non me interesa. Ben, xa temos falado do ensino. Agora, e tamén estamos a falar de administración, que é o primeiro que aparece aí, non? Estábamos a falar de que os funcionarios, a administración, deberían saber galego para poder atender as persoas que falamos en galego e para que non nos obriguen a mudar de lingua, porque senón iso acelera a sustitución lingüística,
tamén obriga os que falan galego a mudar para o castellano, que non deberían ter por qué, xa que estamos vivendo na nosa terra, o mínimo é que nos atendan na nosa lingua, non? Que opinades vos diso? É normal ou non é normal? Ben, iso é administración. E logo temos aquí 4 puntos máis. Por exemplo, podemos falar da Igrexa. Aquí no libro pon o seguinte: a Igrexa continúa a ser refractaria no uso do idioma, na liturxia, e aínda hai moitas parroquias, mesmo no rural, que non empregan o galego na misa. Eu non sei se vos asistides normalmente á misa, se sodes crentes ou todo isto, mas iso non é o importante aquí, é o fundamental do que vos vou contar e do que aquí nos queren explicar. O galego era unha lingua que, como xa sabedes, porque xa estudastes, e a altura do medievo era a lingua por excelencia, é unha das linguas que máis digamos fama, ou a linguas con máis importancia, non? Na época mesmo chegou a ser tan importante que Afonso X o Sabio mandou facer esas cantigas, como xa sabedes, de Santa María, é dicer, unhas cantigas que falaban sobre milagres e estaban escritas en galego. Iso interesáballes, porque había un pensamento de que o religioso estaba conectado tamén co político e había moitas cousas aí por detrás. Entón interesáballes ter unha obra artística, cultural, escrita en galego, e ademais estaba justamente falando da Virxe, da religión, esa relación tan grande que hai detrás. Mas chegou un momento en que por causas, como xa sabedes, pois as cortes políticas mudaron de lugar. Afonso X o Sabio xa non está na Galiza, senón que está fora da Galiza neste momento. Há un achegamento a Castela e a Galiza perde poderes, mesmo os escribáns pasan a Toledo a aprenderen a escrever e demais, non? Entón, esa mudanza do poder de lugar e demais tamén sufriu, digamos, foi como que tamén a lingua sufriu nese aspecto, porque nesa zona xa non era unha zona en que se utilizase o galego, e entón comezou a haber unha sustitución lingüística. E ao mesmo tempo tamén, como xa sabedes, unha das maniobras desde a Castela, o marido da Isabela Católica, Fernando, tiña unha estrategia moito boa, que era para dominar mellor os galegos. O que fixo foi levar os nobres para fora da Galiza. Entón os seus fillos tiveron de estudar fora da Galiza e aprender fora, e algúns nacer fora mesmo da Galiza, e por tanto xa non sabían galego. Entendedes? Esa ruptura coa lingua das clases máis altas da sociedade dase por esa tentativa desde o poder político para crear esa ruptura. Entón, cando voltaban os fillos destes nobres que falaban galego, xa cando voltaban para a súa terra natal, xa non falaban galego os seus fillos, só falaban castellano. Entón, os das clases inferiores, para se poderen comunicar con eles, tiñan de aprender a falar castellano, porque eles eran os que tiñan o poder, e eles, e os das clases inferiores, pois non o tiñan, e por tanto tiñan eles que mudar. Ben, na Igrexa aconteceu o mesmo. A Igrexa houve unha mudanza, trouxeran sacerdotes, párrocos de outros lugares que falaban castellano, e así non comprendían os das clases máis baixas que falaban galego. Aquí, tendes aí un fragmento que nas fotocopias que vos din, que é o galego na religión, capítulo 6, diálogos entre un confesor castellano e un penitente galego. Isto está extraído da gramática de Mirás, do século XIX, penso que é de 1864.
que realmente non é unha gramática, senón un compendio gramatical que ven sendo con pois, unhas pequenas anotacións sobre lingua e logo varios textos interesantes, entre os que este me pareceu relevante para esta aula con Bosco. Aquí quería que lesedes un facendo de confesor e outro facendo do galego, non? Mas como non vai poder ser, porque non estamos xa nas aulas, non se pode, pois o que quero que lle botedes un ollo, que leades. Está escrito bastante naquela maneira, pensade que daquela non había nada, non había normas no galego, non se sabía escrever galego, e cada un escribía como podía, sempre tomando como base o castellano, porque era a única lingua que se leccionaba nas escolas. Entón aí tendes esta situación. Ollade aí, confesor, ¿cuánto tiempo hace que se confesou usted? E dillo galego, xa foron aló na cima do Nadal. E di o confesor, que é eso de aló e de Nadal? Explíquese usted de outra manera, porque si no estamos perdiendo el tiempo. E dillo galego, dijo, señor, que vin a confesión no mes de Navidad. Aquí, que é o que acontece? Estades reparando na situación. Esta é a mesma situación que se daría se o funcionarado da Galiza non tivese obriga de saber galego e, por tanto, viñesen só falando castellano. O confesor sería o funcionario e o galego sería des vós, os que falades galego. Entón, quen tería de mudar de lingua? Vós. Que acontece aquí? E que é o que me interesaba sobre todo que vísedes. Sabedes que hai moitas palabras en galego que están que metedes en castellano polo medio, e iso acontece por un fenómeno que é a sustitución lingüística. Ese fenómeno é o do que falamos cando falamos dunha lingua minorizada, porque estamos a falar de que se está a sustituir a lingua propia por outra lingua allea que está nun estatus superior. Entón, neste caso, o confesor non entende galego, entón o que fala galego tende a aproximarse, aínda que non sabe ben castellano, porque daquela non se sabía ben, aínda estaban a aprendelo, e entón ten que modificar algunhas palabras para chegarse as que están en castellano. Reparade como o galego comezo di Nadal e posteriormente xa di mes de Navidad. Observade como el modifica a palabra galega Nadal ou Natal, dependendo da zona, e modifica e muda por Navidad. É dicer, Navidad sería, só que en galego non é habitual acabar as palabras en consonante, as que acaban en D, non se dá. Reparade en que en castellano é cantidad, en galego é cantidade. Entón o castellano afectounos porque perdemos a última sílaba da palabra galega. Dicer cantidad, ciudad, etc., etc., é un castellanismo porque perdemos a última sílaba do galego, cidade, cantidade, etc., etc. Neste caso, Nadal, Navidad. Hai unha sustitución da palabra galega, Nadal, pola palabra castellana, Navidad. Ben, con isto, simplesmente quero que reflexionedes, que aleades o texto por completo e que vexades como esa realidade que foi xa hai tantísimos anos, non? Como segue a funcionar e como hai algúns que aínda queren que isto aconteza e que continue esa sustitución lingüística e que nunca se normalice a nosa lingua, que non poidamos falar galego con normalidade con todo o mundo, en todos os ámbitos e en todo o momento. Ben, deixando isto a un lado, xa pasamos a falar das tres últimos pontos. Cuanto á cultura, por exemplo, que tendes aí, o sector da cultura está bastante normalizado, cunha produción literaria consistente, aínda que onde máis eivas se atopan é na música e no cinema. Ben, como xa observaríades, hai moi poucos filmes en galego. Agora hai poucos, hai un, non sei se os fostedes ver, que é O que arde, do señor Laxe, non sei se o vistedes. Non sei, xa me comentades, póndemos nos vídeos aí, no vídeo de YouTube aí baixo nos comentarios. Vistedes o filme do que arde? Vistedes a Esmorga?
de Ignacio Vilar, pois comentádeme aí, decidemos que vos pareceu, comentádeme. Hai moi poucos filmes en galego, mesmo nos deseños animados, na TVG, no Xabarín Clube, etc. Há algo, mas vemos como que, por lo menos os da miña xeración, vemos como que falta algo, non é mesmo como o que era antes, vémolo como bastante peor, e mesmo unha das cousas que víamos nós, sendo máis cativos, era, por exemplo, Dragon Ball en galego. Para nós iso era sublime. Voutes naquizar, miñoca, decía aí o Vexeta, non? Era realmente bom, pasábamolo moi ben. Mesmo os que falaban en castellano aprendían daí, igual que con Shin-chan. Ben, sabedes que o último de Son Goku que saiu non foi traducido ao galego. Non me preguntedes por qué, mas só hai en castellano. Foi traducido po castellano nada máis. Penso que sí que foi traducido para o galego de Portugal, que lle chaman portugués, como xa sabedes. Ese penso que sí que o teñen traducido, mas no galego daqui da Galiza non, aínda non se deu o caso. A ver se fan algo nun futuro ou se non queren facer nada. Xa veremos. Ben, o galego na música, non sei se coñecedes algún grupo galego, escoitades algún grupo galego normalmente, abaixo nos comentarios, e poñedeme o voso nome ao final, para que saiba quen comentou, porque isto é participación na aula, que non estamos en directo, mas estamos en diferido, podedes polo por aí tamén. Ben, grupos galegos na miña zona, Dios que te crío, Ponterías pa baixo, estaría Rebelión do Inframundo, por exemplo. Tamén hai un grupo de ska por ali, Escándalo BZ, e algún máis. Por Santiago estaban os Nao, por lo menos teño vistos por esa zona, ainda que penso que cada un é da súa casa, non son todos de por ali. Póndeme aí que grupos escoitades en galego, que quero saber por aí que tedes aí por casa, que ouvidos normalmente. Música e cinema e produción literaria, pois xa sabedes, non estamos nas mesmas condicións que en castellano, hai moitas menos obras. O escreverse moito menos en galego tamén xera uns problemas, que é a hora de publicar. Iso moitas ocasións fai que sexa menos cualidade a literatura en galego. Por qué? Porque se tú tes moitísima xente escrevendo, por exemplo, en castellano, ten que haber moitísima competencia, e os mellores son os únicos que saen para fora, os que se publican. Quantos máis hai, máis competencia hai, entón ao facer a criba os seleccionados son os mellores cualitativamente. Mas no caso do galego, e no sistema literario galego, ao haber menos produción, tamén se produce o problema de que pode haber menos cualidade, porque hai unha menor competencia, digamos. E sobre todo tendo en conta, como xa sabemos, que algúns escreven dunha forma e outros escreven doutra, entón, pois, hai uns que contan, outros que non, sabemos como é a cousa. Ben, non me vou parar máis con iso, porque iso xa ten a ver máis co tema que xa falamos, que é o da lusofonía, e non importa tanto neste tema. Mas continuemos. No sector empresarial, os avances tamén son lentos, malia que algunhas campañas publicitarias foron moi soadas e axudaron a perceber con normalidade que as compañías ofrezan os produtos en galego. Sector empresarial. Vos, cando ides a unha tenda, a unha loxa cualquer, en que lingua está o nome dela? En que lingua están os documentos que hai dentro? Por exemplo, ides a un bar Galiza, ou bar o recuncho de non sei que, ou non sei canto. Ides dentro, ides ao menú, ao cardapio, e que vos aparece aí? En que lingua está escrito? Está en galego? Está en castellano? Está en inglés? Está en dúas linguas? Como está iso? Como está a información? Iso sería para reflexionar. Agora non o fagades, porque agora estamos en cuarentena e non se pode sair da casa. Non me fagades aí unha desgraza.
non saíades de casa porque está prohibido, cando se acabe esta desfeita vírica, saíde e contádesmo, póndemolo aí nos comentarios. Que pensades? Há máis locais en castellano que teñen o nome en castellano, en galego, dentro en que lingua están os documentos, etcétera, etcétera, etcétera. Póndemo aí nun comentario. Que opinades? Que credes que hai? Buscade por internet tamén se queredes, a ver se tendes información por aí e me comentades algo. Ben, que máis? Campañas publicitarias, xa sabedes que algunhas aparecen, soarambos algunha, por exemplo, do Gadis, só que aí poderíamos criticar tamén, pois, un excesivo folclorismo, non? Que nos poñan os galegos todos como os que tocan a gaita, os da morriña, os non sei que, son demasiados tópicos, é moi cargante. Os galegos e as galegas somos diversos e non temos por que estar situados nese conxunto de tópicos, non? Algúns de vós gostaredes de tocar a gaita, outros de guitarra eléctrica, e non por iso somos menos galegos, non é? Cada un pode tocar o que poida ou o que queira, non? Que non ten a ver con ser máis ou menos galego. Ben, por último, comentarvos o dos medios de comunicación. Tendes aí, os últimos anos foron demoledores pros xornais en galego, xa que desapareceron todos os que había en papel. O radio e televisión públicas empregan o galego con normalidade, mas outras cadeas televisivas non utilizan nunca o noso idioma, e nas radios somente nas conexións territoriais se lle conceden algún espazo galego. Ben, que opinades dos medios de comunicación? Ide ao televisor, que isto podedelo facer, dicede, póndeme aí, quantos canais de televisión tendes en galego e quantos tendes en castellano, quantos tendes en inglés, etcétera, etcétera. Contádeme aí e dicedeme quanto tedes de cada. Vamos facer unha conta aí entre todos, a ver que tendes pola vosa casa, que cada un recibirá algúns canais diferentes porque cada un estamos en algunha parroquia distinta, cobertura será distinta, non sei, algúns teredes TDT dunha maneira, outros contratado doutra. Contádeme que tendes por aí por casa, en que lingua está. Ben, e aí xusto nos comentarios, non esquezades. Que máis temos por aquí? A radio e a televisión, o emprego, o uso do galego, non? Que vos parece cando estades a ouvir a TVG, non? A Televisión de Galiza, e cando estades a ouvir os que a presentan e tal, vos pensades que falan galego normalmente? Como sentides ese galego que falan? Como vendes? Algunha palabra que non entendades? Como está iso? Quero a vosa opinión, quero que me faledes de como percebedes ese galego da TVG, dese acento que teñen os que están aí a traballar, ese acento, ese sotaque, non? Que é o que sentides aí de fondo? Notádalo normal? Porque antes, claro, tamén falamos de que existen unhas variedades lingüísticas na Galiza, entón non falamos todos igual dependendo da zona. Son o que chamábamos dialectos, non? Que son como formas diferentes da fala dentro da mesma lingua, formulacións diferentes formas de falar dentro da mesma lingua. Iso son os dialectos. E unha lingua está conformada por varios dialectos, é dicir, varias formas de falar diferentes que dependen dunha zona xeográfica específica. Entón temos como varios blocos, en cada bloco falan dunha forma determinada, unhas características específicas. Mas eu non vos falei en profundidade disto porque diso vos vai falar a profesora Charo. Entón, isto só é un adiantamento, só estou a adiantar os acontecimentos e a falarvos un pouco disto. Mas non quero enredar porque xa sabedes que eu teño moita facilidade para enredar e contarvos moitas cousas e non sempre pois están tan dentro deste tema, senón que tamén teñen a ver con outros que se dan dentro desta materia, non? Ben, penso que non se me esquece nada. Deixeivos aí unha ligazón que se chama O Galego nos Media, tendes aí, que é da Amega. Por que usamos o galego nos medios de comunicación? Iso téndelo en YouTube, aquí. Por que usamos o galego nos nosos medios de comunicación? Asociación de Medios en Galego Amega. Se pones este título que tendes aquí
en YouTube podedes ver ese vídeo curtiño de 2 minutos e medio e veredes como lle extrañou a xente que perdón, que utilizasen o galego nos medios de comunicación, non? Como lles extrañou? Por que parece extraño que se use o galego? Non é o galego unha lingua máis? Por que nos extraña que a xente utilice a lingua que é súa? Porque iso é algo extraño e non é normal. Quero que reflexionedes sobre isto e que me poñades algún comentario. E se non queredes por comentarios, que non é interesante, mas non é tan obrigatorio, si que é interesante para min e para moitos, pois póndemo nun texto, facédeme outro texto pequeniño como que me fixestes desta vez, unha páxina, non? Póndesme aí os puntos que vos pareceron máis importantes ou máis interesantes tamén, e unhas opinións ao final de todo, porque así traballamos, así facemos síntese, facemos opinión persoal, traballamos varias capacidades que vos van ser moi úteis nun futuro, moito máis útil que chapar de memoria temario que mañá ides esquecer. Facédeme ese favor, tomádeme nota dos puntos máis importantes do que falamos hoxe aquí neste vídeo e dademe a vosa opinión persoal, porque iso é o que vou levar eu ao final. Entregádemo cando teñades posibilidade. Agora debedes de ter moito tempo libre, así que axudadme un pouquiño e facedeme ese favor e escrevedeme aí esa paxiniña de nada, enviádema, e así co outro que xa teño por aí guardado collo todo xunto e logo fago un segundo vídeo onde vos vou explicar cousas que poidan ficar así un pouco máis escuras, que non se entendesen ben, explícovolo de novo, se tendes algunha dúbida póndemo aí tamén, que vos explico de novo o que faga falta. E despois, nese seguinte vídeo, aparte de explicarvos iso, vou comentar algunhas cousas que poderían ser melloráveis nos vosos traballos para axudarvos a mellorar. Vou vos dar ideas, como dirían os portugueses, dicas, non? Unhas axudiñas para mellorar a vosa forma de redactar, de redixir, ou, pois, algunha cousa que teñades algunha confusión por aí, eu axudo-vos. O importante é traballar, escrever e ler. Iso é fundamental. Se ledes e escrevedes, ides no mellor dos camiños. Así que nada, despídome de vos, porque xa se me pasaron os minutos e está o lei a durar un pouco máis da conta. Espero que non me teñades así a mal. Sen máis, espero as vosas respostas e os vosos comentarios. Veña, un saúdo, moita forza, cuidaivos moito e cuidado co virus ese, limpade ben as mans, non saiades afora, deixade que os vosos pais fagan eses labores e portádevos moi ben, que é un momento complicado e é necesario estar todos xuntos traballando e facendo o mellor que poidamos para que acabe isto antes posible e voltarmos á vida normal. Veña, grande abrazo a todos e a todas.